Xira en breve. Moi boa, Siria Sobrado, fiches ver Dance Joint, a última de Marta Alonso Tejada. Que tal? Iso é, ali fomos o Milladoiro. Pois, moi ben, Marta, como dicías, fai unha proposta que está pensada para un traballo na rúa ou en calquera caso en espazos non convencionais, que penso que iso é algo que lle vai dar un plus aínda maior ao traballo. Vímolo nun interior perfectamente adaptado, e ela o que fai neste espectáculo é que mestura, non? Pois a danza, pero tamén co clown, vemos a un clown aí moi divertido, non? Moi dinámico, e tamén unha medio experiencia interactiva, non? Que incluso ali, para ser un auditorio pechado, pois funcionou moi ben, non? Porque ela estaba pois con nós, cas espectadoras, xa entra no traballo. Hai unha cosa rarísima é que cando pide público a xente quere ir toda. Unha magia que ten Marta Alonso Tejada, ninguén se nega a subir arriba a estar con ela. Sí, é certo, que parece que sempre está como a xente reacia e aquí era como veña, pois vamos, non? Eu creo que ten que ver con esa enerxía un pouco arrolladora que ten ela, non? Que enseguida te contaxia, é como moi contaxiosa. Eu salía dali como con un chute de enerxía, non? Que te coloca nun sitio como que danche ganas de poñerte a bailar ti, aínda que non sepas, non? O espectáculo está arriba todo o rato. Sí, está arriba e o curioso, non? Do espectáculo, creo que é unha das cousas que ela plantexa é que está aí arriba porque está atendendo como a moitas cousas, non? Agora falaremos de todos os personaxes que ela presenta, pero está aí arriba porque non pode deixar ningún cabo solto e está constantemente sendo interrompida por outras cousas que non lle permiten realmente meterse a profundizar no que sería, non? E incluso meterse a profundizar no corpo e no baile. Eu quería vémola bailar moito, non? Pero eu que adoro a calidade de movimento que ten Marta, quería vela bailar moito máis. E sempre está como constantemente sendo interrompida por algo que un pouco o espectáculo vai diso, non? Que lle impide profundizar no realmente importante, non? E entrar no corpo e entrar nese tempo do corpo e nesa calma na que desde aí podemos como creadoras crear, non? É un meta-espectáculo, dunha metalinguaxe falando das escénicas, en certo modo, non? Sí, de alguna maneira, sí, porque ela está nos presentando como a tres personaxes ao mesmo tempo, non? Eu digo, unha santísima trinidade exhausta que é a técnica, por un lado, a produtora do espectáculo e a artista, non? Que ao final eu pensaba despois na miña casa e decía, claro, estas tres cousas que normalmente suceden no teatro e na danza, na performance moito, non? Que ti faz un pouco todo, e logo nós como creadoras procuramos tapar iso e que se vexa só o bonito. E o guai deste espectáculo, para min, unha das cousas que o poñen moito en valor é que ela o que fai é poñer iso en riba do escenario. Aquí estou eu facendo de tres cousas ao mesmo tempo, como mínimo tres, non? E mostrando as tres cousas que estou facendo ao mesmo tempo, non? E entón, esa multiplicidade de Martas que se ven no escenario tamén te fan ir con ela, non? E empatizar máis con ela de que efectivamente eso que ela intenta denunciar de alguna maneira da precariedade laboral, non? No noso sector hai algo que te fai empatizar e ver que é difícil atender a todo iso e que non só o que se ve en riba do escenario é o traballo, non? Hai moito traballo detrás, non? É a realidade das compañías pequenas, entendo, non? Claro, efectivamente, logo unha compañía grande con unha estrutura moi grande, aí temos, non? No teatro tamén hai teatro que ten moitos medios, non? Pero eu creo que ela está facendo un xogo, non? Coa profesión tamén, ao mesmo tempo tamén coa vida persoal, non? Que é difícil poñerte a crear e ao mesmo tempo atender aos coidados, as cargas mentais, as facturas a fin de mes e que tes un espectáculo xa aquí, unha performance oxalá e que dirixes os Mestre Mateo tamén a semana anterior, non? Porque ten en cartel Sofá todavía? Sí. Ainda está en cartel? Sí, Sofá, Bailar Agora, creo que estaban rematando coa xira, que é outro espectaculazo dela. Dela en solitario tamén? Dela en solitario, sí. En Sofá está con Pablo Reboleiro, que está de director aquí xunto con ela, e creo que tamén en Sofá, e aquí tamén o vemos moito, que falábamos antes de que ese punto clown que a min me levou un pouco a Pepe Villuela, fíxate, sí, en algún momento, non? E creo que ese punto que mete Pablo Reboleiro desde ese clown que el ten e que el propón, creo que lle aporta unha frescura moi guai ao espectáculo tamén e que che fai entrar con ela todo o tempo, non? A verdade é que é curioso, porque ten unha vis cómica incuestionable e logo un traballo de corpo sexual moi riguroso, non?
Sí, eso a min tamén me chama moito a atención, como ademais como é capaz de pasar de un momento de super cómico que está como co corpo completamente noutro lugar a que de repente se coloca e vemos unha bailarina que é unha maravilla vela moverse no escenario. Hai momentos que parece que é xigante, verdade? A sensación que tiña desde o patio de butacas e que estaba vendo bailar, e dicía, madre mía, é como se me diste 2 metros, non? Con ese vestuario ademais tan chulo, non? A min recordaba un pouco a estética dos videoxogos. A veces tiña a sensación de que era unha Marta, que era un personaxe dun videoxogo que iba gastando vidas e pasando pantallas, non? Con esa cousa de ahora non me vai a música, entón teño que buscar outra cousa, agora fállame esta estrutura, entón teño que subirme aquí e seguir bailando. Entón é como outra vida, unha pantalla máis, que me caio pola parte de atrás e non sei se desaparezco e é unha vida, non? Pero na ficción as vidas son infinitas, pero na vida real, e creo que isto é algo que la propón, as vidas non son infinitas e, ademais, agota ir gastando vidas a cada paso, non? A cada paso que das parece que é un esforzo sobrehumano, non? Bueno, agota a ela como actriz, ao público enche de enerxía, hai que dicir, non? Sí. E, por certo, bichos a gala dos Mestre Mateo, que dirixía Marcelo Tejadas, para rematar. Vin a gala, estiven ali, vina en directo, e creo que ela fixo unha aposta maravillosa por introducir a danza dentro do que é a gala en sí. Ela falaba do audiovisual en movimento, non? E esa maneira de facer esa posta en escena, poñendo os bailaríns, esas coreografías, esa outra calidade de movimento que lle deu a gala, creo que é moi acertado e moi agradecido para as espectadoras. Pois vivan os corpos, os clowns e as mulleres que derrochan enerxía. E que o fin do mundo nos pille bailando. Moitísimas grazas, Iria.